Esta exposición é organizada para celebrar o centenario do nacemento de José Ruibal, un dos escritores galegos con máis sona mundial nas 3 últimas décadas do século pasado. É unha mostra que é un percorrido pola súa vida a través de unha serie de imaxes que van marcando o seu percorrido vital, cartéis, as numerosas publicacións xornalísticas onde a súa figura foi tratada e tamén obra pictórica do seu tempo e das súas relacións con amigos como Laseiro, Luis Soane, Isaac Díaz Pardo ou Rafael Alberti, que o tratou xa desde os seus tempos de exilio. O seu teatro era un teatro plenamente escrito para enfrentarse ao franquismo, á sociedade franquista, e despois da restauración democrática, algunhas persoas que programaban o teatro, sobre todo en Madrid e Barcelona, decidiron que o seu teatro xa non era tempo para representar. Ningún autor del movimiento tuvo el impacto merecido porque eran obras muy políticas que entonces ya no tenían nada que ver con el contexto político de la democracia. Y bueno, el impacto limitado eran estrenos con cuentagotas, en círculos muy restringidos, muy minoritarios. Recuperamos cos orixinais mecanoscritos de época pois a súa obra en lingua galega, a súa novela Triquiñóns, que de ser publicada cando escribiu en 1955 sería a primeira novela publicada despois da Guerra Civil en que trataba a represión franquista en Galicia despois de 1936. Tamén recuperamos o diario o que el narrou da súa estancia no cárcere de Vigo en 1962. É un momento para recordar que Ruibal foi un militante antifranquista tanto no exilio en Uruguai en Argentina e que a volta a Galicia como militante do Partido Comunista de España intentou reconstruir a organización do PC que estaba totalmente desarticulada en Galicia desde 1945. Ruibal foi traducido a parte do alemán, o francés e o inglés e o portugués, tamén foi traducido o búlgaro, o polaco e o árabe. Pero despois da súa morte en 1999, pois un manto de silencio caeu sobre a súa figura literaria e iso que tratamos de restaurar, non?